Ben, boa tarde a todos e a todas. Alternativa Galega de Esquerda vai apoiar esta iniciativa. Se ven, como se sabe, presentamos unha emenda de adición para complementar o enfoque no que queremos entrar. É certo que vivimos nunha sociedade cada vez máis empobrecida debido ás políticas de recortes, ás políticas austeritarias e austericidas levadas a cabo polo sistema imperante. Os datos son suficientes, 23,6% para coller os antigos e non coller xa os actuais antes de proceder a un balizado crítico. 23,6% das persoas vive nunha tasa de risco de pobreza e exclusión social, 16,4% na tasa de risco de pobreza económica, un 7,56% en carencia material severa, o 13,80% dos fogares cun baixa intensidade laboral. Isto afecta, lóxicamente, os índices de pobreza infantil con informes que indican que está nun 26,9%. Máis de 639.000 persoas coñecen algún tipo dos tres parámetros da tasa AROPE, indicador da pobreza. É dicir, hai unha serie de indicativos que son alarmantes e abrallantes. E, de feito, efectivamente, a Lei de Inclusión Social, que, como xa se dixo, entre o xuño 2013 e maio 2016, deberá ser coñecer o Decreto de Desenvolvemento non oficio, coñeceu, non obstante, outros documentos de propaganda, como a Estrategia de Inclusión Social de Galicia 2014-2020, onde se propón abordar situacións persoais e familiares de vulnerabilidade, pobreza e exclusión social. É dicir, efectivamente estamos nos situando nun clima de empobrecemento, pero as medidas que se ofrecen non deixan de ser, no fondo, medidas de corte asistencialista, que é o que ten a propia axuda, que dificilmente pode ser de inclusión social cos contías que se están barallando, con esa condicionalidade arbitraria coa que se está concedendo, de tal forma que nin siquiera é capaz de chegar a tempo, e non só non chega a tempo, sino que non chega a todas as persoas que a precisan. Por lo tanto, dificilmente podemos falar de que se cumpre ese precepto de inclusión social, desde logo que inexistente cando falamos dun salario de miseria, dun salario de pobreza, e ademais nun país onde os servizos públicos que deberán complementar o salario da clase traballadora, pois desde logo son cada vez máis prohibitivos, porque ademais introducen todo tipo de repagos, copagos e outras fórmulas. Por lo tanto, vivimos nun contexto de empobrecemento que precisa, por iso nos introducimos unha emenda, precisa de elevarnos por riba do criterio asistencialista, e temos que falar de dereitos, dereitos que hoxe en día se nos están conculcando de forma permanente, que unha administración pública debe velar e garantir por eses dereitos, dereitos que impedirían, por exemplo, que as persoas con hepatite C padeceran o que padeceron, dereitos, por exemplo, que farían que non tivéramos que ver como titular do xulgado de instancia número 6 de Compostela remite a Fiscalía por posibles responsabilidades responsabilidades penais ou a solución dada por política social e sanidade a unha persoa sen fogar. Falamos de dereitos e se están conculcando dereitos. Por iso, nos engadimos a necesidade de que se vertebre e se artelle desde todos os sectores da administración pública, en cooperación con todas as demais administracións públicas de Galicia, un plan de dereitos un plan de dereitos humanos galego, un plan galego de dereitos humanos, onde se dea existencia dunha serie de criterios, de indicadores precisos para ser medibles, avaliables, cuantificables, verificables, porque sen iso, desde logo, non poderemos avanzar no que é a implementación de dereitos humanos. Dentro deses dereitos humanos debe estar, efectivamente, os ingresos mínimos que nos permitan ter garantida unha vida digna. Debe estar tamén dentro desas unhas políticas sociais que nos garantan dereitos básicos e a igualdade de
oportunidades como en educación, en sanidade, en protección social. E tamén, lóxicamente, neses dereitos, temos dereito a non ter desigualdade como fórmula que rixa a nosa vida, porque o que temos hoxe en día é unha política desigual onde 1% da sociedade pois vive sobre o corpo dos dereitos do 99%. Temos dereito, polo tanto, a un sistema fiscal xusto que nos permita redistribuir con xustiza todo o diñeiro que se está evadindo, eludindo e que se está roubando no fondo sobre os dereitos do corpo dos traballadores e traballadoras da maioría social. Temos, polo tanto, dereito a ter dereitos e non a reivindicar unha esmola, a reivindicar que a Administración Pública se preocupe por nós de darnos unha axuda social que por riba condiciona de forma dramática as persoas a pasar un viacrucis burocrático, a ter que agardar e logo a ver como dentro desa espera pois ten que recorrer a outros procedimentos para impedir, impedir de verse na rúa, de non ter alimento que darlle aos seus fillos e fillas, etcétera, etcétera. Por lo tanto, fuxamos do asistencialismo, introduzámonos no corpo dos dereitos e por iso reivindicamos esa emenda de adición simplemente porque dentro dese plan de dereitos humanos a inclusión social sería un dos piares. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Rón. Grupo Parlamentario Mixto, señora